Bos días a todos. Hoxe imos a impartir un taller sobre a plataforma que se desenvolveu no proxecto Aquamundan, enmarcado no programa de cooperación transfronteiriza Interreg España-Portugal, cofinanciado a través do Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional. O índice que imos a ver na sesión de hoxe é o que se pode ver en pantalla. En primeiro lugar, veremos que tecnoloxías inclúe a plataforma e cales son as súas principales características, e a continuación faremos en vivo un percorrido polas principais funcionalidades do sistema e tamén compartiremos o usuario o que xa teñen acceso para que poidan ir facendo con nós as distintas probas destas funcionalidades. A plataforma SGI de Aquamundan consta de dúas tecnoloxías clave. Por unha banda, as tecnoloxías XIS de sistemas de información xeográfica que se empregan con dous obxectivos claros. En primeiro lugar, facilitar a xestión patrimonial dos activos e, en segundo lugar, aportar precisión e unificar toda a información sobre os elementos do catastro da infraestructura. E, por outra banda, o outro núcleo que ten a ferramenta é o de IoT, de Internet das Cousas, xa que a plataforma permite o envío de datos dende sensores en tempo real. Isto permite tamén poder analizar a información de forma gráfica sinxela mediante dashboards ou gráficos e programar alertas para poder detectar anomalías no funcionamento da nosa rede e así reducir o tempo de resposta ante posibles averías. Esta plataforma, a nivel máis tecnolóxico, constitúese como un software as a service, é accesible dende a aplicación web, dende un navegador, polo que se pode empregar xa dende equipos existentes, é escalable, xa que é un servicio que está aloxado na nube e adaptable segundo o número de usuarios, o cal permite que múltiples usuarios poidan traballar á vez sobre este punto único de información. E por último, ten un deseño modular, os componentes que a integran son independientes e pódese implantar gradualmente, de xeito que, segundo se dispoña de información, pois podemos ir completando os distintos módulos desta ferramenta. En canto aos módulos funcionais que integran a ferramenta, temos tres. En primeiro lugar, infraestructura, que consta dun visor GIS da información xeoposicionada, con consultas mediante tablas e filtros visuais, como en calquera sistema de información xeográfica, e a maiores inclúe a conexión bidireccional con EPANET e SWIM. En base á información XIS que hai cargada no sistema, este é capaz de xerar os arquivos de entrada, os INPs, para a simulación con estes dous programas da Axencia de Medio Ambiente estadounidense e, unha vez que facemos as simulacións nestes softwares, podemos cargar os resultados á plataforma de xeito que temos en un único punto a información tanto de partida como os resultados das posibles simulacións que teñamos feito. En segundo lugar, temos o bloque de operación e mantenemento con xestor de incidencias para dar de alta avarías, un GEMA, un sistema de xestión de mantemento asistida por ordenador vinculado á información GIS que temos da nosa rede tanto de abastecemento como de saneamento, xa que a plataforma dá cobertura a estas a todas as infraestructuras do ciclo urbano da agua. Tamén inclúe unha ferramenta de balance de consumo, de análisis de costes e de planificación urbana para poder coñecer, en base á infraestructura actual e os datos que temos sobre o seu uso,
se sería posible, pois, por exemplo, facer un novo desenvolvemento urbanístico en certa área e a plataforma o que daría sería un número aproximado en base a unhas dotacións das necesidades que ese desenvolvemento urbanístico tería e diría, pois, se coa información que hai almacenada é posible dar servizo tanto en abastecemento como en saneamento a este novo desenvolvemento. E, por último, o núcleo de monitorización IoT, que permite, como comentaba antes, programar alertas en base aos datos medidos, configurar cadros de mando ao gusto do usuario e o motor de gráficos para poder representar toda esa información de xeito áxil e ver pois como evolucionan a nivel temporal as variables que estemos observando no sistema. A plataforma, como comentaba, enténdese como un punto único de información e, polo tanto, existen 7 perfiles distintos para que todas as partes implicadas na xestión da auga poidan acceder á información almacenada no sistema e ver a información ou editala en función das competencias e atribucións que teñen. Estes 7 perfiles son os que vemos na diapositiva, van dende o administrador, que é o perfil que ten máis permisos, e sería o administrador a nivel de sistema, pode xestionar usuarios e facer todas as demais cousas. Despois temos o grupo de usuarios para titulares, xestores e administracións públicas e estes poden acceder a máis ou menos información en función das súas competencias. E, por último, o acceso cidadano, que permite que os cidadáns poidan comunicar incidencias e o xestor poida aprobalas e despois publicalas para pasar á súa resolución, e tamén aporta información básica sobre as principales cifras da xestión tanto das infraestructuras de abastecemento como de saneamento que estean dadas de alta. Para poder acceder á plataforma necesitamos un navegador web, recomendamos o uso de Google Chrome, a URL é esta que vemos en pantalla e o rexistro de usuarios pódese facer de dúas formas, o autónomo, que é que os usuarios introducen os seus datos e despois outro usuario con perfil administrador ten que aprobar e xestionar a súa inscripción na plataforma, ou mediante usuarios delegados. Un usuario xa dado de alta no sistema con atribucións para crear usuarios, pois pode facelo directamente. Vale, pois imos a empezar a amosar as principales funcionalidades. Cedo a palabra ao meu compañeiro Daniel, que vai a presentar os módulos de infraestructura, incidencias e mantenimento. E tamén pego polo chat o nome de usuario e a contraseña do usuario de CIM para que poidan seguir o que imos facendo. Non sei se ata aquí hai algunha dúbida. Vale, pois vou a compartir a contraseña e o usuario. Vale. Vale, Daniel, cando queiras. Bo día. Imos ver os 3 primeiros apartados da plataforma. Esta é a páxina de inicio e para acceder á mesma basta con clicar no botón situado á dereita arriba a área de usuario. Nel indicamos o usuario e a personal e clicamos sobre o primeiro dos apartados e ferramentas da plataforma que imos comentar vai ser a parte de infraestructura. Este módulo contén todas aquelas ferramentas destinadas a
facilitar a xestión de activos, tanto de abastecemento como de saneamento. Para facelo, diseñouse un núcleo de herramientas GIS que nos permiten consultar tanto a través deste mapa, deste visor, como a través dunha tabla, na que poderemos ver as componentes e as súas características. Ademais, a plataforma conta tamén coa posibilidade de cargar resultados de modelos de panetes. Comezamos co visor WebGIS, este de aquí que estamos vendo, e ten tres partes principais. A barra principal, situada na parte superior, donde encontramos a xestión da barra lateral. Podemos ocultar os diferentes módulos. Ao apartado de notificacións e o municipio no que estamos a traballar. A barra lateral indica os módulos e diferentes apartados coas ferramentas da plataforma e o resto da pantalla sería a área de traballo. As ferramentas deste visor as atopamos aquí á dereita, nesta barra lateral, atopamos a parte de capas, información, a parte buscar. Ademais, temos tamén outras como son o perfil longitudinal, calcular unha ruta ou medir unha distancia. Na parte de contenido de capas, agrupa as capas por temática. Por exemplo, as redes de abastecemento e saneamento, pero tamén permite activar ou desactivar aquelas como límites administrativos e a capa de base que se emprega no mapa. Por exemplo, imos desactivar as conduccións de abastecemento. Un a un se poden desactivar os diferentes elementos. Por exemplo, poderíamos activar tamén calquer elemento da rede de saneamento, únicamente un elemento ou todos. Na parte de límites administrativos, poderíamos tamén, agora mesmo está activado a parte de municipio, parroquia, poderíamos activala. A capa base poderemos modificala. Existen estas 4 opcións. Por exemplo, poderíamos poner ao do PNOA para visualizar. Unha cousa, Daniel, en este caso a ortofoto do PNOA, claro, non aparece porque estamos en Portugal, pero bueno, poderíase cargar ao final as capas de base o que son un conector Sí. a servicios de tipo WMS, entón podese cargar calquera camada de base que se queira. Neste caso temos as dúas versións de OpenStreetMap, a estándar e a humanitaria. Despois, as outras dúas capas, a ortofoto do PNOA e a ortofoto a nivel do Estado español e a capa de catastro tamén do catastro en España. Pero, bueno, poderíase cargar outras capas tamén para telas de base sobre o que se está vendo. Por unha parte, o que vemos as distintas os distintos componentes das redes de abastecemento, saneamento e os límites administrativos son xeometrías vectoriais que están almacenadas na plataforma e as capas de base serían servicios externos que se cargan por debaixo para facilitar a comprensión do que estamos a ver en pantalla. Vale. Iso na parte de tabla de contenidos ou capas. Despois tamén temos a posibilidade de consultar a información de calquera punto. Clicando sobre calquera componente da rede, sexa un elemento tipo punto ou unha conducción, podemos visualizar os datos
e disponemos do mesmo. Aquí no lateral vemos que se desplega o pop-up lateral coa a información básica e temos dúas opcións. Por unha parte, ver a ficha resumen de detalle, onde localizamos o elemento e disponemos a información sobre o mesmo, así como no caso de que teñamos unha simulación realizada tanto no Planeta Swim según un tipo de rede, poderemos ver a información. Se ten imágenes asociadas, tamén poderíamos ver. A outra opción sería tamén editar. Poderíamos editar calquer elemento da plataforma. No primer lugar, a ubicación, poderíamos editala e todas as características en todos os pasos de creación do elemento. Outra característica no visor sería a opción de buscar. Para buscar poderíamos facelo por términos, que serían dirección ou unha referencia catastral, ou por coordenadas. Por exemplo, para buscar un punto concreto no mapa, poderíamos introducir unhas coordenadas, por exemplo, estas. Nos localizaría a ubicación no mapa. Outra das opcións que ofrece sería, por exemplo, exportar un plano do mapa en PDF. Este plano imprímese en PDF do mapa que estemos visualizando neste momento, co zoom que teñamos feito e demais. Solamente clicando na ferramenta, directamente nos descarga un PDF con esta imaxe. Disculpa, Daniel, ¿podrías exportar o PDF? Sí, no se ve. Disculpe. Agora, voy a ver. Saca a captura do mapa que estamos visualizando nese momento, así como a información da fecha, a escala na que se encontraba nese momento e a lenda con todas as capas activas que aparecen no mapa. Isto na parte do visor CIS. Temos tamén na infraestructura a opción de consultar por tabla. Sería clicar neste botón, a botón superior dereita, tabla, e levaríanos a visión de tabla onde temos divididos en abastecemento e saneamento toda a información da infraestructura. Para que sexa máis cómodo consultala, vemos que temos aquí na parte superior un botón que nos permite seleccionar se queremos ver os elementos da rede de abastecemento ou de saneamento. Unha vez seleccionemos a rede, por exemplo, abastecemento, cargaránse todos os elementos presentes nese tipo de rede. Esta forma de presentar a información é análogo a todos os módulos que veremos o que facilitará o manexo da aplicación e que sexa fácil de aprender a usar. Ademais, a plataforma permite cargar información de forma masiva. É dicir, se tomamos unhas plantillas de referencia xa definidas, poderíamos seleccionar os ficheiros e cargalos simplemente con este botón, sen ter que añadir os elementos un a un á plataforma.
Vamos a ver un exemplo de consulta, de consultar elementos. Se queremos ver, por exemplo, a ficha de detalle, neste caso, como vimos no visor GIS, dun elemento, basta simplemente con na tabla, aquí á dereita, no botón detalles, clicando sobre el, desprégase o panel de detalle co mapa, a información tamén do elemento, aquí expón e a simulación, neste caso do panel, para o ser de abastecemento. No caso de querer añadir bueno, por exemplo, no caso de querer editar algún elemento, no lugar de dar sobre, de clicar sobre detalles, poderíamos sobre editar. Explicaríase os pasos de creación dun elemento para poder editalo. Neste caso, a ubicación e as diferentes características e as fechas e observacións que vayan asociadas ao elemento. No caso de querer añadir un novo elemento de forma manual, en este caso, bastaría con ou clicar sobre o botón situado na parte superior que desplegaría un panel para seleccionar o tipo de elemento de cada tipo de rede ou simplemente no desplegable nos indicaría xa a lista cos diferentes elementos para poder seleccionalo. Tamén se poden eliminar elementos que tenemos registrados na plataforma, un por un, seleccionando un elemento no botón de eliminar, un elemento concreto, ou se temos un número importante de elementos que queremos eliminar todos a vez, poderíamos marcalos e clicar sobre o botón situado na parte superior de eliminar todos os elementos que estén seleccionados. Ou incluso seleccionar todos os elementos. Se, por exemplo, cargamos unha rede hubo algún problema, pues se pode eliminar todo directamente sen ter que ir un a un. Outra das características que ten a parte de infraestructura sería a opción de filtros visuais. Debido a que a plataforma contén gran cantidad de información das redes de almacenamento, esta funcionalidade permite identificar unha simple comprobación que elementos teñen características concretas que estamos buscando. Existen dous tipos de filtros. Para velos, poderíamos clicar sobre o botón situado na parte superior dereita, filtros, e aquí veríamos os dous, sería un filtro ou por color ou por selección. Vamos a ver un exemplo de cada un. Por exemplo, un filtro por color. Vamos a intentar representar as conduccións de abastecemento según un material concreto. En este caso, as conduccións de abastecemento que sexan de fundición. Seleccionamos as fechas. Neste caso, poderíamos poñer, por exemplo, no último ano. Vou poñer unha fecha. E aceptamos. A fecha pedirános que especifiquemos a que se refire a fecha. O sea, que neste caso podemos decir fecha de alta, de alta na plataforma do elemento. Seleccionamos a capa na que queremos buscar o elemento, neste caso conducción de abastecemento, por exemplo. Disculpa, Dani, Sí. unha cousiña. Con respecto ás datas, podes desplegar outra vez o Sí. menú para explicar non o de tipo de fechas. Tipo de fecha, sí. Vale, temos estes 4 tipos. Temos, en primeiro lugar, a fecha de alta, que é
a fecha que almacena o sistema cando se rexistra a información GIS na plataforma. Temos a última fecha de actualización. Isto quere decir que se actualizamos calquera elemento que teñamos dado de alta na rede, o sistema garda cando se fixo este último cambio e despois temos dúas datas que, por un lado, a fecha de inspección permite rexistrar cando se visitou e inspeccionou o elemento e a de construción, pois eso, cando se levou a cabo a construción do compoñente. Vale. Sí, en este caso seleccionamos fecha de alta, pero podemos seleccionar calquera das outras. Na capa seleccionamos condición de abastecemento e no atributo onde indicamos que queremos buscar. Neste caso sería buscar a condición de abastecemento un material. Entón, ten as 4 posibilidades, buscalo por identificador de cada elemento. Se fose no caso de conducción tamén, pois te permite diámetro ou longitude e material. Neste caso, imos buscar por material, ou buscar por material a condición que nos inclúe é o igual, porque hai que buscar un material concreto. Se, por exemplo, que clicáramos sobre diámetro, as condicións que permitirían serían maior, menor ou igual para coller todos os rangos. Neste caso, seleccionamos material é igual. Neste caso, como estamos buscando un material de condición, o seleccionamos. Unha vez seleccionados indicados todos os campos, simplemente hai que clicar sobre o botón de añadir para cargar a selección do filtro. Unha vez cargado, simplemente temos que aplicalo. E a plataforma devolvernos un cadro correcto. Problemas. Vou volver a cargar a página. Vou volver a apretar o filtro. Vou completar o filtro rápidamente, como xa vimos. Ahora sí, ahora clicamos sobre aplicar e debería xerar o filtro e devolvernos o número de elementos. Unha cousa, Dani, igual podes facelo sobre... vale. Era o internet, estaba a fallar, non sei. Vale, perfecto. Vale, ya está. Neste caso, devolvenos o número de elementos neste cadro, que
que encontra entre todas as conduccións de abastecemento registradas neste municipio, cales coinciden co filtro que hemos aplicado. En este caso, podríamos visualizar vou volver a abrir a página. Vale, neste caso, agora imos ver outro tipo de filtro, que sería filtro por selección. Neste caso, aplicamos unha regra que, por exemplo, que seleccione as conduccións de abastecemento que son de fundición e que, ademais, teñen un diámetro inferior a, neste caso, por exemplo, 250 milímetros. Entón, clicamos na parte de filtros e na pestaña de por selección. Neste caso, isto é similar, completar as fechas, o tipo de fecha, a capa, o atributo e as condicións que imos impoñer é similar a por color, pero añadiremos dous condicións, unha o material e outra o diámetro. Entón, clicamos sobre as fechas, seleccionamos antes, indicamos fecha de alta, por exemplo, tamén. E na parte de capa, condición de abastecemento. O atributo, se buscamos tamén fundición, pois é material tamén. Coincida con, neste caso, fundición. Unha vez indicado, añadimos a regra e agora, para añadir a segunda e que aplique as dúas, o que hai que ter en conta é o operador, é dicir, se queremos que nos busque conduccións de un material concreto e que ademais teña un diámetro concreto, hai que poner I. E no caso de que simplemente queramos que busque pois, un material ou un diámetro e que xunte todos os elementos, sería a opción de OR. Neste caso, como queremos que coincidan as dúas regras no mesmo elemento, deixamos o I e seleccionamos diámetro. Neste caso, queremos que sexa un diámetro menor, entón podemos indicamos a condición e indicamos os milímetros de diámetro. Añadimos tamén a regla e vemos aquí na parte inferior aparecen as dúas, a de material e a de diámetro. E unha vez seleccionadas, aplicamos e debería tamén indicarnos o número de elementos e representar. Se cargou o cadro co número de elementos que de tipo condición de abastecemento coinciden que teñen as dúas condicións. Se facemos zoom na zona, deberían marcarnos estar resaltadas ese tipo de esas conduccións e as demais aparecer como en segundo plano. Un apunte aquí tamén, neste caso dos filtros por selección, ademais de poder ver as conduccións resaltadas na súa cor e o resto en gris,
na táboa podemos ver os elementos que resultaron da selección. Vou mostrala. Vou volver a poner o filtro para que desde a tabla para poder mostrarlo. Desde a tabla podemos aplicar o filtro. Aquí las por selección. As fechas xa están guardadas. Si a fecha de alta. A capa con opción de abastecimiento, filial, vida con de condición. En el caso de Oriana, no, ahora, aplicar. Se marcou a tábua co número de elementos e deberíamos poder Tens que conmutar a abastecemento. buscar aí. E non aplicou. Su filtro para que deje de aplicarlo. Pero a ver si darle todos los elementos para
aplicar o filtro. Vale, ahora están todos dentro cargados. Vamos a aplicar o filtro. Con selección. As- a data que indicamos antes. Fecha de alta. Momento. Material. Y además se carga bien. Agora, vale, agora se cargou. Móstranos o cadro co número de elementos e, ademais, na táboa, os 1322 elementos de matriz de condición que o diámetro menor o indicado. Neste caso, xa cargou. Vale, entón, podríamos visualizar no mapa o elemento resaltado, que coincide coa selección, ou na táboa mostra únicamente os elementos que coinciden. Para volver a ver todos os elementos, sería simplemente clicar na parte superior dereita en eliminar filtro e xa aparecerían de novo todos os elementos. Vale. Isto na parte de filtros. En principio, infraestructura quedaría máis ou menos vista. Serían as principales ferramentas. O seguinte módulo sería de operación e mantenimento, que teríamos, por un lado, a parte do xestor de incidencias, de averías, e por outro, a parte de mantemento. Na parte do xestor de incidencias, encontramos aquí no terceiro lugar, do panel esquerdo, sería unha ferramenta que busca facilitar a xestión de calquera anomalía ou calquera problema que poda ocurrir coa infraestructura. Para elo, temos, por unha parte, o visor web, que como igual que o mesmo que a infraestructura, o visor web que o encontramos aquí, agora mesmo, ou a opción de tabla, que tamén se seleccionaría na botoneira superior dereita. No visor web FIS mostra sobre o mapa aquelas incidencias reportadas agora mesmo, con código de colores que depende do estado de resolución no que se encontra. Vai desde comunicada, aceptada, hasta que se está solucionado. De forma que poderíamos, ademais de ver onde se sitúan, tamén se hai unha zona onde hai moitas ou o estado de resolución no que se encontran, se están todas en reparación ou se están solventadas. Ademais, tamén ordena de maneira cronolóxica a comunicación e a solución das incidencias, de forma que permite xestionarlo de forma moito máis áxil. Aquí, por exemplo, podemos ver 3 incidencias. Para velas desde o punto de vista da tabla, clicando sobre o botón na superior dereita, veríamos tamén a fecha na que se registraron ou se actualizaron por última vez e o estado no que se encontran. Isto permite ter unha trazabilidade das incidencias, xa que poderemos, aparte tamén de registrala e actualizala, temos a posibilidade de registrar observacións e incluso añadir imaxes. Neste caso non están añadidas, pero poderíamos añadir imaxes da incidencia. Por exemplo, vamos a ver un exemplo de como dar de alta unha nova incidencia no sistema. Para añadir unha nova incidencia, simplemente teríamos que clicar na botonera superior dereita neste botón para añadir incidencia e indicaríamos
a ubicación da mesma. Seleccionamos un punto da rede no que se encontra a incidencia, neste caso collemos un punto calqueira, por exemplo aquí, marca a incidencia, e continuamos o seguinte paso. Neste seguinte paso temos que indicar tanto o tipo de rede a que está adscrita a incidencia, se é a rede de abastecemento ou saneamento, neste caso podemos deixar saneamento, e, por exemplo, escribir incidencia. Un exemplo sería, por exemplo, atasco na rede de saneamento. Na rede de saneamento. Descripción, podríamos indicar a calle ou a zona, unha descripción que nos indique onde se encontra concretamente localizada. Podríamos poner a calle ou o que for. Seguimos e poderíamos añadir dúas imaxes, tanto de situación como interior da avería, ser unha arqueta ou simplemente clicando sobre enviar, quedaría registrada a incidencia ca fecha e o estado na que se atopa. Sería esta primeira de aquí, que aparece por orden cronolóxico, entonces a primeira é a máis recente e aparecía no primeiro lugar. No caso de que actualizar, por exemplo, unha incidencia, pois para actualizarla só teríamos que clicar sobre este botón de aquí, o botón de actualizar estado, e nos permitiría, por unha parte, indicar o novo estado. No caso dunha incidencia que se encontra no primeiro estado de enviada, podría ser comunicada ou directamente rechazada. Neste caso podemos poner comunicada para que siga en proceso e podríamos indicar observacións ou detalles ou nova información da incidencia. Para actualizarla, simplemente hai que clicar sobre enviar e xa cambiaría o estado automáticamente da incidencia, neste caso a comunicada. Os seguintes pasos de comunicada serían en reparación e o último paso sería reparada. Para visualizar a información da incidencia poderíamos facelo desde a tabla, tabla de incidencias na que nos encontramos, sería no botón de detalle. Clicando no botón se desplega o formulario de información onde temos indicada no mapa onde se atopa, a información asociada á mesma, os estados polos que ha pasado coa fecha, o usuario e as observacións realizadas en cada un dos pasos, de forma que temos esa trazabilidade ao largo de todo o proceso e as imaxes se estiveran cargadas. No caso de querer ver as información sobre o mapa, sobre os ArcGIS, simplemente indo Visual GIS, poderíamos seleccionar a incidencia, clicar sobre ela e teríamos aquí a información principal no pop-up lateral, o indicador da incidencia e tamén o tipo de rede, así como o que víamos no plano de detalle, a fecha, o estado e a fecha de envío. Tamén poderíamos desplegar aquí tanto o detalle na opción de ver, sería o mesmo que na tabla, ou editar, no caso de que quixéramos modificar, non actualizar, senón modificar calquera detalle da incidencia que quixéramos completar ou que for. E, finalmente, no módulo de operación e mantemento, a outra parte que imos comentar vai ser a parte de mantemento. Sería a carta entrada na barra lateral de ferramentas, sería esta de aquí, e consiste nun sistema, como xa se comentou, de xestión de mantemento gestionada por ordenador, que vai conectada ca infraestructura da plataforma.
podemos programar directamente sobre la plataforma, sobre el mapa tareas, escogiendo los elementos que queremos incluir. Podemos también ver las tareas activas. Por exemplo, se facemos zoom sobre o mapa, veremos que hai algúns elementos resaltados que son os que teñen tareas activas. Se clicamos sobre un deles, podemos ver as operacións de mantemento, sexan preventivas ou correctivas, que están activas. Neste caso, este elemento ten operacións de mantemento preventivas, activas, e non ten correctivas. Tamén disponemos da vista de tabla, onde podemos atopar as tareas, as gamas e as operacións. As operacións son os elementos que compoñen cada gama, e as tareas levan asociadas unha gama concreta. E tamén temos a opción do calendario. No calendario podemos ver as tareas, se sean de mantemento preventivo ou correctivo, co seu detalle, localizadas no calendario. Se clicamos sobre elas, poderemos ver a ubicación, así como a información e as gamas que leva asociadas. Vale. Neste caso, hai que indicar que as tareas correctivas están conectadas co módulo de incidencias. Por lo tanto, as tareas de mantemento necesarias para solucionalas xa van asociadas a unha incidencia reportada para manter a conectividade. Vale. Vamos a ver ahora un par de exemplos simplemente de como gravar no sistema operacións ou gamas que usamos de forma recurrente para axilizar o proceso. A parte da tabla. Vale. En primeiro lugar, imos añadir unha operación. Estas son as que temos registradas previamente no sistema, pero se queremos añadir unha nova para darlle uso, sería simplemente clicar sobre o desplegable superior dereito e seleccionar operación. Temos o formulario. Neste caso, imos poner, por exemplo, o nome de operación, toma de muestras tras esterilizado. A duración podemos poner 0, neste caso, e o tipo de instalación esterilizado de conduccións, por lo tanto, ponemos conducción. A descripción, poderíamos poner unha descripción máis amplia, pero podemos poner forma de muestras para que quede completada simplemente. E xa poderíamos enviar a operación. E aparecería, aquí neste caso, na última liña, a nova operación registrada. Se queremos, por exemplo, agora añadir unha gama, para cá seleccionemos operacións que irán incluídas nela, é o mesmo proceso, simplemente clicando no desplegable, neste caso seleccionamos gama, e o mesmo que no caso da operación. No paso 1 indicamos o nome da gama, neste caso poderemos poñer, por exemplo, esterilización e conocimiento. O escritor básico, podemos seleccionar entre desatasco, inspección, limpeza, solución ou reposición. Neste caso, seleccionaremos limpeza, en función do tipo de gama, e na descripción poneremos esterilización para ir máis rápido. E a continuación indicamos o tipo de instalación ao que vai asociada. Neste caso se llama conducción e permítenos seleccionar a operación que queremos incluir na gama. Neste caso incluiremos, por exemplo, aclarado, clicamos sobre o botón de añadir. Se seleccionamos outro, por exemplo, lavado mecánico, tamén podemos añadir. Así todos os que queramos. Neste caso podemos deixarlo así, damos sobre enviar, e xa aparece creada a nova gama na última liña da tabla. Neste caso, agora simplemente faltaría ver como dar de alta unha nova tarea de mantemento de tipo preventivo, por exemplo. Neste caso, habría que ir de novo desplegable ou clicar sobre o máis, pero bueno, podemos seleccionar en tareas e pedirános que
seleccionemos si é preventivo ou correctivo. Neste caso, como queremos ser preventivo, indicamos o tipo de estado actual que pode ser planeado, lanzado ou executado. Neste caso, poneremos planeado. E a fecha na que se planifica. Neste caso, podemos deixar a fecha de hoxe. A periodicidade, por exemplo, podemos poner unha vez, e aquí seleccionamos o día ou o mes, podemos poner o mes. E o fin de periodicidade podemos poñelo dentro de 3 meses, por exemplo, para que finalice a tarea. Simplemente seguimos. Neste caso, indicamos un elemento da infraestructura sobre o que queremos realizar, neste caso, por exemplo, unha conducción. Podemos indicar esta. Continuamos. E agora indicamos a gama que queremos asociar á tarea. Neste caso, por exemplo, a estas de conduccións, por exemplo. Unha vez seleccionada a gama, podemos añadir as operacións que van asociadas. Unha vez cargada, simplemente clicando sobre enviar, poderíamos crear a tarea e xa aparecería no calendario tamén. Isto desde o punto de vista dunha tarea preventiva, que é recurrente e se repite según a periodicidade que lle marquemos. O que faltaría simplemente sería, por exemplo, ver o caso dunha tarea. Aquí temos a tarea preventiva que hemos creado. E poderíamos ver a información e as gamas asociadas que lle cargamos. Finalmente, simplemente poderíamos crear unha tarea de tipo correctivo, seleccionando correctivo no tipo de mantemento. Aquí só permitiría lanzado ou executado, non planeado, que é tipo correctivo. E habería que indicar tamén o elemento que asociar a tarea. Neste caso podemos escoller unha conducción tamén. A gama podemos tamén indicar desatasco, neste caso se é tipo correctivo. E a fecha na que se lanza a tarea e o responsable. Neste caso, como responsable, poner un correo. E indicar a incidencia a que pode ir asociada. Neste caso, se tiveramos unha incidencia xa registrada con esa avería e esta tarea fose para solucionar a mencionada avería, seleccionaríamos a incidencia para que a incidencia e a tarea de mantemento correctivo estiveran relacionadas e conectadas. Neste caso, seleccionamos unha incidencia calquera, xa que non é un exemplo, e clicamos sobre enviar. E xa se crearía, se pode ver, a tarea tamén de mantemento correctivo na fecha. A tarea de mantemento preventivo se repite na periodicidade indicada, a de correctivo é unha acción puntual. Ata aquí a parte do modo de mantemento. E agora o meu compañero Óscar Rondón comentará un pouco a parte de monitorización. Gracias, Daniel. Vou a compartir a miña pantalla. Un segundiño. Vale, pois para poder acceder ás ferramentas do módulo de monitorización temos que ir á barra lateral da esquerda. Atópanse todas agrupadas baixo o epígrafe de monitorización e temos estas 6 funcionalidades. Para ver un pouco cal é o percorrido que fai a información e como podemos explotar posteriormente, imos a comezar por dispositivos, que é onde podemos xestionar a chegada desta información e ver as propiedades, os puntos de medida que están enviando as distintas tipos de información das fontes que
que estén conectadas á plataforma e, a continuación, o resto de funcionalidades que permiten visualizar e explotar, por así decirlo, toda a información que temos no sistema. Entón, comenzamos por dispositivos, clicamos en dispositivos e o que vemos na xanela, en primeiro lugar, son os dispositivos que están enviando información ao municipio de Viana do Castelo. Cabe mencionar que a plataforma está estruturada a nivel de municipio, entón podemos conmutar entre os distintos municipios. En este caso concreto estamos a ver os municipios nos que se implantou a plataforma Aquamundan, e no ámbito da CIN Alto Miño poderíamos cambiar entre Viana do Castelo, que é o municipio actual, ou Ponte de Lima. Actualmente só temos datos en Viana do Castelo, entón imos a ver como se verían todos estes datos para este municipio, para Viana do Castelo. Dispositivos serían os sensores que están enviando información ou as fontes de datos que están enviando información. Tiñamos este sensor de test que non ten información e temos o sensor de ursulinas. A maiores temos os módulos, que o que nos permiten é agrupar as propiedades dos dispositivos a nivel lóxico, pois poderíamos, por exemplo, agrupalas por zonas de medición e control. Entón veríamos un módulo de zonas de medición e control e poderían ser de distintos dispositivos, as propiedades que se están observando, que son o caudal, a presión de entrada e a presión de salida é variable, que esta sería de proba, e, por último, todos os puntos de medida do sistema, nos que vemos tanto os puntos do dispositivo de test como de ursulinas. En todas as tabas podemos filtrar polo encabezado. Aquí poderíamos, por exemplo, escoller pois que queremos ver solo as propiedades, os puntos de medida de ursulinas. Vale, pois vistas as principales agrupacións de información en dispositivos, a forma máis completa de consultar a información do dispositivo sería acceder dende esta pestaña de dispositivos e clicar no botón de detalles. Bueno, unha cousiña antes de esquecerme. Todos os dispositivos a plataforma almacena cando foi a última vez que enviou o dispositivo outros datos, como por exemplo a dirección IP dende a que o fixo. Se lle damos a detalles, poderíamos ter este dispositivo con posición asignada, pois por exemplo, a posición que ten o data logger dende o que se envía esta información, o estado, a plataforma amosa e vai cambiando a cor desta etiqueta en función do número de horas que pasaron dende que se enviou por última vez, e os puntos de medida. Ademais, na parte inferior podemos ver os gráficos que están dados de alta, que veremos na sección de gráficos, para este dispositivo concreto. Temos creado o gráfico ZMC Ursulinas e o que veríamos en pantalla serían todos os datos que se recibiron en tempo real durante a última semana. Vemos pois que o último dato que temos actualmente sería das 7 da mañá do día de hoxe. Dende aquí podemos interactuar co gráfico para facer unha consulta rápida, pero, bueno, despois verémolo dentro da propia ferramenta, onde temos máis opcións de configuración. Os puntos de medida do dispositivo, que tamén podíamos ver, como víamos antes, para todos os dispositivos, e dende estos puntos de medida temos acceso rápido para acceder á gráfica da última semana. Podemos ver os valores da última semana. En a ferramenta de gráficos, en primeiro lugar, podemos escoller o intervalo temporal para o cal queremos visualizar en pantalla os datos. Poderíamoslo ampliar e poñer que queremos que nos represente a información, por exemplo, dende o 1 de xaneiro deste ano. Aplicaríamos o filtro
e veríamos toda a información recibida dende o 1 de xaneiro deste ano ata o día de hoxe. Como os datos que se están recibindo son 10 minutais, se non estou confundido, sí. A plataforma tamén presenta a posibilidade de poder reducir a granularidade, é dicir, agrupar, pois, por exemplo, por hora, por día, por mes ou por ano esta información. Se lle damos a por hora, veríamos que por defecto o que fai a ferramenta de gráficos é coller a media de todos os valores que se recibiron nesta última, bueno, en cada unha das horas que estamos vendo entre o intervalo de data seleccionado. Poderíamos conmutar e, por exemplo, representar os valores mínimos, os máximos, a suma de valores, neste caso igual non é moi interesante, pero en variables de tipo contador pois sí que o sería para poder ver os incrementos a nivel dos distintos intervalos temporales e as últimas dúas opcións que serían ver o último dato e o primeiro de cada unha destas horas. Deixámolo, por exemplo, na media. Despois podemos alterar tamén o tipo de gráficos que estamos vendo para velo como gráfico de área ou como gráfico de barras. E para facer zoom sobre un intervalo de datas presente na pantalla, teríamos que facer clic esquerdo e arrastrar e vemos que aparece un rectángulo con cor gris sombreado e ao soltar o botón esquerdo do ratón veríamos o detalle da evolución horaria, neste caso, da variable de presión de entrada na ZMC de Ursulinas. Na parte inferior da pantalla temos un breve resume da variable da serie temporal que estamos graficando. Vou a resetear o zoom para que o poidamos ver mellor. E o que contén é o número de observacións. Temos un total de 3.800 casi mostras. E tamén nos indica o máximo do valor, 28,3 bares, o mínimo e a media, e tamén o intervalo para o que se están representando estes datos. Como decía antes, pois dende o 1 de xaneiro ata o día de hoxe. Dende aquí tamén poderíamos filtrar, por exemplo, pois por valores. Podemos pedir que queremos os datos para os valores que superen 22,5 bares. Entón, veríamos no gráfico únicamente aqueles que se atopan pois por riba deste valor. E a outra posibilidade que temos, se queremos exportar esta información a un CSV, sería, pois, dende a propia serie temporal, pulsar no botón de descargar CSV e teríamos a posibilidade de ver o CSV. Un segundiño que vou a compartir a miña pantalla. Veríamos, neste caso, pois, a información filtrada, é dicir, poderíamos filtrar a información que estamos vendo no gráfico e o que se exporta neste caso é o resultado que serían as 3.000, minto, neste caso sería menos porque temos filtrados por valores superiores a 22,5 bares, entón teríamos o resultado destes dous filtros por data e por valor en un archivo CSV. Vale. Isto en canto ás funcionalidades que nos aporta a ferramenta de gráficos, tamén poderíamos ver os valores directamente dende a plataforma nunha táboa. Pois, bueno, poderíamos navegar para ver os distintos valores pois a través desta tabla para consultar con un maior detalle neste formato a información. Dende o apartado de puntos de medida, na ferramenta de dispositivos tamén podemos ver os metadatos deste punto de medida. Clicando en detalles, veríamos pois eso, onde se atopa este dato, en que dispositivo e módulo está, a propiedade, o tipo de propiedade numérico e as súas unidades son
bares, se diferencial ou non, isto fai referencia a si é unha propiedade de tipo contador, no que o valor que se vai recibindo vai incrementando, posto que nestes casos a plataforma permite visualizar as diferencias que se van producindo sin ter que ver únicamente que o valor incrementa, aporta información das variacións horarias, bueno, temporais, mellor dito, de todas este tipo de series. E despois outra información, pois o tópico MQTT, as posibles etiquetas que tivera asociadas, porque podemos etiquetar esta información, e o usuario que creou esta propiedade. A continuación temos as propiedades virtuais. As propiedades virtuais o que permiten é construir novas propiedades virtuais en base ás que se están recibindo de xeito real. Pois, por exemplo, poderíamos facer un cambio de unidades, pois pasar de bares a pascales se fora interesante, ou facer propiedades de distinto tipo en base a información real que estamos recibindo. Isto tamén o veremos a continuación. Logo temos a posibilidade de engadir máis metadatos sobre o punto de medida. E, por último, temos nesta pestaña de asociacións quen está vendo este dispositivo, en que gráficos se está empregando, en que cadros de mando tamén está sendo utilizado, os tipos de widget que se están utilizando para velo. Tamén os usuarios delegados que poden acceder á información, as alertas vinculadas e a parte tamén de DMAs. Imos a ver agora como podemos consultar visualmente esta información. A parte de gráficos xa revisamos dende o propio punto de medida. O que nos aporta maiores a ferramenta de gráficos dende aquí é que podemos definir gráficos favoritos. Para crear un gráfico temos que pulsar no botón de añadir gráfico, seleccionamos o dispositivo, neste caso sería o dispositivo Ursulinas, o módulo, que só ten un sería default, e as propiedades que queremos engadir. Neste caso, se queremos visualizar todas as propiedades, pulsaríamos directamente sobre o botón de máis e automáticamente aparecerían todas as propiedades na parte inferior. Dende aquí poderíamos modificar o nome das propiedades. Por defecto colle unha abreviación entre o nome de dispositivo e o nome da propiedade. Clicamos en seguir e nesta parte definimos cal é o período temporal para o cal queremos ver a información do gráfico. Por defecto aparece en último día, podemos poñer último día, última hora, semana, mes ou ano. Isto o que permite é que os gráficos que guardamos como favoritos vanse autoactualizando, é dicir, se poñemos, por exemplo, que queremos o último día de información, hoxe veremos o último día dende a consulta, dende hoxe ás 12 para o día 8 de xuño ata as 12 do día previo. Podemos comparar estes valores co do período anterior, así veríamos os de hoxe, este último día e o período previo, e a escala temporal. Aquí poderíamos xa decir que queremos os datos agregados pois por hora, día, mes ou ano. O máis cómodo, na miña opinión, é que deixemos como escala temporal todos, xa que isto podémoslo modificar, como vimos antes, dende o propio gráfico e así pois temos a posibilidade, a flexibilidade de facelo logo. Entón, deixamos todos. Aquí poderíamos tamén, dende esta parte inferior da ventana de configuración, definir o tipo de gráfico que queremos. Pois, por exemplo, podemos cambiar o tipo de gráfico para caudal e pedir que sexa un gráfico de barras e deixar os de presión, tanto de entrada como de saída, pois de tipo línea. Pulsamos sobre o botón de seguir e neste paso podemos definir un nome para este gráfico de xeito que pode ser almacenado como favorito. Podemos poñer PMC Ursulinas diario. Prememos no botón de guardar, avísanos o sistema de que xa está agardado e damoslle a enviar para calcular o gráfico. Vale, neste caso vou a apagar a
as series temporais para ir vendo o que estamos representando. Temos as series caudal, presión de entrada e presión de saída para o período actual, é dicir, para o último día e para o día anterior. Entón, se deixamos, por exemplo, solo o caudal, pois podemos ver os valores que temos en azul para os que se recibiron no día de hoxe, o último valor recibido, e a serie temporal de cor verde, que serían os valores do día previo. Entón, poderíamos comparar a evolución, pois vemos, por exemplo, neste caso, que os caudais actuais do día de hoxe son superiores aos do día previo. Na parte inferior da pantalla temos o resumo das distintas series temporais que estamos graficando, co número de observacións, o máximo, a media e o mínimo para cada un destes valores. Dende aquí tamén podemos ver que, pois no caso do caudal, estamos vendo só os datos ata as 7 do día de hoxe, porque a serie actual pois só chega ata esta hora, pero que para o período anterior pois estanse graficando todos os datos dende as 12:30 do día 7 ata as 12:20 do día de hoxe. Dende aquí tamén poderíamos exportar estas series temporais a un CSV. E teríamos pois as distintas series temporais seleccionadas, pois as que estábamos visualizando neste momento, bueno, as que estábamos, perdón, as que se estaban representando cos valores actuais para poder tratalas, pois, por exemplo, dende aquí ou dende outro programa. Vale. Pois imos a ver agora entón os cadros de mando, os dashboards, que nos permiten consultar toda esta información dunha forma un pouco máis visual e resumida. Neste caso temos configurado un cadro de control para a zona de medición e control de ursulinas. Vou a ampliar a pantalla. E vemos, bueno, hai certos widgets que tardan un anaco en cargar, agora xa os vemos en pantalla, e estos dashboards son configurables polos usuarios dende o botón situado na parte superior dereita. Entramos no modo de edición e podemos, pois, por exemplo, alterar o tamaño que teñen os widgets ou mover a súa posición ou incluso editar os que xa están creados. Os tipos de widgets que temos disponibles son os que aparecen nesta xanela. Temos os widgets de tipo indicador, que serían estes que vemos na parte esquerda da pantalla, que o que fan é representar o último valor recibido para unha variable. Pois, por exemplo, aquí estamos vendo o caudal que se recibiu para esta data, para o 8 de xuño ás 7 da mañá. Despois temos os widgets de tipo estadístico, que o que nos permiten é seleccionar unha propiedade, por exemplo, o caudal, e ver calquera destes valores estadísticos, pois a media, o mínimo, a suma, para distintos períodos temporais que irían dende última hora ata último ano. E este tipo de widgets son os que vemos na parte inferior de resumo. Teríamos na parte superior os datos en tempo real. Estes serían os valores que temos para esta zona de medición e control un a un, os que se están recibindo cada 10 minutos. E na parte dereita os valores que está enviando o dispositivo hora a hora. Esta sería a media horaria, non, minto, sería, perdón, o último valor horario que recibimos pois para cada unha das propiedades. Na parte inferior veríamos os widgets de tipo estadístico. Na columna da esquerda temos o mínimo, a media e o máximo da última semana para o caudal e as presións.
E tamén temos graficadas estos caudais, neste caso na última semana, pois poderíamos ver o caudal mínimo que se registrou, o máximo en cada un dos días e o medio. E nesta parte, o caudal, a evolución do caudal medio semanal, ímola a refrescar para que se volva a mostrar que o que nos grafica é a evolución da caudal medio semanal cos valores de hoxe, os valores de onte e os valores da semana actual. Imos a refrescar para que xa nos amose todos os valores directamente e podemos ver, pois, como decía, os valores que temos en tempo real, os últimos recibidos, e o resumo da última semana para os caudais, cos valores cos estadísticos, cos valores a nivel diario, e tanto para caudais como para presións. Neste caso, pois, estaríamos vendo na parte esquerda as presións de entrada e na parte dereita as presións de saída. Despois, en canto aos cadros de mando, tamén poderíamos engadir todos os que queiramos, poñeríamos o nome, e xa poderíamos comezar a editar o dashboard para replicar, pois, algo similar ao que temos aquí. A maiores, na ferramenta de monitorización temos a funcionalidade de alertas. Cando accedemos a alertas vemos as que xa están dadas de alta para o municipio de Viana do Castelo e o usuario admin. E o que temos nesta xa creada sería un alerta de tipo de ausencia de datos de dispositivo. Os tipos de alertas que contempla a plataforma Comundan son estes 4 que vemos en pantalla. Temos, en primeiro lugar, as alertas de umbral, que o que permiten é definir uns valores por riba dos cales ou por debaixo se dispara a alerta. Podemos facer a proba, pois, por exemplo, coa presión de entrada en Ursulinas. Poderíamos indicar unha lista de mails aos que queremos que chegue un aviso en caso de que se dispare esta alerta. Neste caso, pois, imos a borrar o mail que figura. Seleccionamos o tipo de alerta, umbral, e clicamos no botón de seguir. A continuación, seleccionamos o dispositivo Ursulinas, o módulo e a presión de entrada, que é sobre a que queremos disparar esta propiedade, e indicamos o período de desarrollo, é dicir, cada canto se comproba esta alerta. Pois, por exemplo, neste caso, por defecto, se o último valor cumple a condición que impoñemos, disparase a alerta. Nos casos de última hora, día ou semana, no caso de que algún dos valores nese intervalo temporal cumpla a condición, pois dispararíase a alerta. Pois podemos poñer, pois, por exemplo, o último valor maior que 22 bares. E tamén poderíamos engadir, pois, por exemplo, se quixéramos que ademais sexa menor, pois, de 25 bares. Si a propiedade que estamos utilizando para crear a alarma fose de tipo contador, teríamos que marcar que é un valor diferencial, co cual a plataforma xa o que fai é comprobar directamente coa variación temporal dese valor. Temos no botón de enviar e teríamos xa a nosa alerta creada. Se prememos no botón de máis, vemos as propiedades desta alerta. Está activa porque tamén poderíamos desactivar a alerta se en algún momento deixa de ser interesante, pero non a queremos eliminar. Isto faríase dende editar no botón de on. Se lle damos en off, pois apagaríamos a alerta.
E o que vemos debaixo sería cando se comprobou por última vez, cando se creou, como se comproba. Isto de disyuntivo que quere decir é que podemos definir varias alertas, varias condicións. Temos dúas, temos que o último valor sexa maior que 22 bares e menor que 25. Se poñemos disyuntiva, o que aplicamos é un operador lóxico de tipo OR, é dicir, se o último valor é maior que 22 ou menor que 25, dispárase a alerta. Se a poñemos como conjuntiva de tipo AND, teríase que cumplir que o último valor sexa maior que 22 bares e menor que 25. Senón, se se cumple só unha das dúas condicións, non se dispararía a alerta. As alertas, cando se disparan, poden enviar alertas ao email, como comentaba antes, ou tamén o fan por defecto mediante a bandexa de notificacións do sistema. Os tipos de alertas que temos contempladas na plataforma serían cando se crean novas incidencias, como a que creou antes Daniel, na que cual avisa a todos os usuarios do municipio con atribucións que unha nova incidencia foi dada de alta, e despois temos todas as alertas relacionadas aos valores de monitorización. Pois, neste caso, como o usuario que estamos empregando para o taller é o usuario que ten acceso a todos os municipios do proxecto Aquamundan, pois vemos a última alerta disparada sería, no caso de Noia, pois que a probabilidade de precipitación pois foi superada. En este caso avísanos tanto cando se supera o valor como cando volve á normalidade, e temos estes dous avisos. En primeiro lugar, disparouse o día 1 a probabilidade de precipitación, que era superior ao valor marcado, e o día 3 pois recibiuse que esta alerta pois xa volvía a estar inactiva. Despois, máis ferramentas que temos no módulo de monitorización serían a ferramenta de GIS. En este caso concreto, os dispositivos que están dados de alta no sistema non teñen posición asignada, pero se a tiveran, o que veríamos sería a súa posición sobre o mapa e un código de cores para ver cando foi a última vez que enviaron. De verde, que sería pois envío recente, ata negro, que sería o envío máis alonxado, por así decirlo, no tempo. E por último, temos a ferramenta de propiedades virtuais para engadir propiedades virtuais, como en toda a plataforma. Temos a botoneira superior dereita coas funcionalidades que nos permiten acceder a poder consultar a información de distintas formas. Neste caso só aplica a tabla, pero nos casos nos que temos información xeográfica, pois podemos ver tamén o mapa. Despois, pois, as funcionalidades de engadir nova información, en este caso novas propiedades virtuais. As propiedades virtuais pódense definir destes tres tipos: cálculo matemático, que permite facer operacións alxebraicas sobre a información que se está recibindo; cálculo booleano, no cal impoñemos unha condición e o sistema comproba se se cumple ou non, e ese é o resultado que almacena na propiedade e envía; e o cálculo de estados, que permite, en vez de recibir un true ou false, como no booleano, pois recibir un valor específico. No caso do cálculo matemático, podemos definir unha propiedade de proba. As unidades de medida, pois tamén, neste caso non as sabemos, pois podemos poñer non. Podemos tamén definir se queremos que esta propiedade sexa para dispositivos xa coñecidos pola plataforma, é dicir, dispositivos xa existentes, ou, pois, por exemplo, se sabemos que estamos enviando información de contadores, como xa temos ese tipo de dispositivo, sabemos recoñecelo, a plataforma sabe recoñecelo, pois a medida que se
foran dando de alta novos contadores, esta propiedade virtual poderíase aplicar aos dispositivos que comezaran a enviar información á plataforma. Podemos coller pois, o dispositivo Ursulinas, pulsamos en seguir e a continuación o que temos que definir é a propiedade ou propiedades que queremos empregar. Pois poderíamos empregar o caudal, damos a engadir e, por exemplo, pois non sei, a presión, por poñer un exemplo, e o tipo de cálculo virtual que podemos facer sería o que vemos nesta lista desplegable. Temos a suma, que faría a suma dos valores recibidos para a frecuencia de muestreo que poñamos. Se poñemos 15 minutos, o que quere decir é que vai a facer este cálculo para agrupalo en valores 15 minutais. Poderíamos facer suma, media, mínimo ou máximo, ou unha fórmula personalizada. No caso de escoller fórmula personalizada, temos que poñer letras, pois, por exemplo, A e B. Teríamos que separalas, pois, por exemplo, A máis B. A ver, que fixen. Propiedade A, pois, por exemplo, o caudal do dispositivo Ursulinas e, pois, queremos dividilo, pois, por exemplo, entre a presión de entrada. Clicamos fora, unha vez que escribimos B, clicamos fora e escollemos a propiedade do dispositivo e teríamos unha propiedade que calcula en base a outras propiedades que se están enviando estes valores reais, ao caudal e a presión de entrada, unha nova propiedade que pois eso, permite ter información engadida en base a fórmulas neste caso. Despois temos tamén a posibilidade de xerar propiedades virtuais de tipo booleano, por exemplo, para o dispositivo Ursulinas. En este caso, pois podemos pedir que queremos que o caudal, cando o caudal é maior que, pois non sei, por poñer un valor, 115 metros cúbicos hora, e a presión é maior de 30 bares, por exemplo, a presión de entrada ou a presión de salida ou ambas, queremos que cada 15 minutos faga esta comprobación e o que fará é que, cando se cumplan estas dúas condicións, que o caudal sexa maior que 15 metros cúbicos hora e que a presión tamén sexa maior de 30 bares, a presión de entrada, devolverá a propiedade o valor true, porque cúmplense ambas condicións. No caso de que isto non se cumpla, devolverá un false. E o que fará será calcular isto cada 15 minutos. E logo no caso, perdón, a ver, no caso do cálculo de estados, o funcionamento é moi similar. Vamos en seguir e o que podemos é definir o valor do estado, é dicir, se cando o caudal, por exemplo, é maior que 30 e a presión é maior que pois 45, pois o valor, este será o resultado cando se cumplen estas dúas condicións de caudal maior que 30 e presión maior que 45, o valor será o que poñemos aquí, pois alerta, por exemplo, e no caso de que sexa igual a alerta, o que definimos neste caso, este sería o valor, perdón, valor por defecto sería normal, e cando se cumplen estas condicións, o que definiríamos sería que si o caudal é maior que 30 e a presión maior que 45, o valor é de alerta. Entón, a propiedade estaría composta neste caso por valores de alerta ou normal. Cando se cumplen estas dúas condicións,
o valor resultante é alerta e cando non se cumplen o valor por defecto é normal. Esta sería un pouco a revisión das principais funcionalidades que ten a plataforma para a monitorización dos datos que se están enviando. Despois temos outras funcionalidades engadidas como serían planificación urbana, que comentamos antes, que o que permite, neste caso non temos ningún exemplo, pero bueno, o que nos permite pois sería definir un novo proxecto de abastecemento ou saneamento en función da rede a que se vincule. Esta funcionalidade está deseñada para poder ter unha estimación moi aproximada da capacidade que ten a rede de abastecemento ou saneamento para facer fronte a novos desenvolvementos urbanísticos. Pois poderíamos registrar, pois, por exemplo, que queremos facer os cálculos para un tipo de proxecto de abastecemento e poderíamos tamén registrar as distintas fases polas que pasa o proxecto, dende preliminar ata executado. Poderíamos poñer fase preliminar, pulsaríamos en seguir e a continuación, de maneira moi sinxela, pois definiríamos o polígono coa pegada de onde se vai a levar a cabo esta actuación. No caso de ter DMAs, poderíamos seleccionalas. Isto tamén sería o procedemento que se levaría a cabo para o proxecto de tipo saneamento. Neste caso, a maiores, poderíamos vincular o tipo de rede, pois, por exemplo, fecal. Teríamos xa almacenado o polígono que representamos antes e escolleríamos agora o tipo ou tipos de usos que queremos estimar para este cálculo. Estas estimacións están feitas en base a unha guía que se emprega en Galicia pola entidade que xestiona as concas hidrográficas da costa de Galicia. Pois, por exemplo, no caso dos proxectos de tipo residencial, pois poderíamos ter unha estimación en base ao número de habitantes que estimamos que se van a asentar neste novo desenvolvemento. Pois podemos poñer, por exemplo, 250 habitantes e a maiores o que nos pide é o tipo de actividade industrial ou comercial. Pois se temos un desenvolvemento urbanístico no cal se construen edificios con baixos comerciais, pois poderíamos poñer que ademais o tipo de actividade industrial ou comercial pois é medio, por exemplo. E agora escolleríamos a EDAR a cal queremos vincular este cálculo. Aparecen todas as EDARs que están dadas de alta no municipio e o sistema o que fai é comprobar en base á capacidade disponible que ten asociada a EDAR, que ten almacenada, si este desenvolvemento para un uso de tipo residencial para 250 habitantes, pois podería levarse a cabo pois, en base a esta estimación. Colleríamos a ETAR de Areosa, por exemplo, daríamos de seguir e faría os cálculos, neste caso, para esta EDAR, como non temos os datos, pois non nos estamos vendo en pantalla, pero bueno, se temos os datos de capacidade latente da EDAR, que é o que nos falta en este caso concreto, veríamos os resultados para os distintos tipos de uso. Despois, temos tamén a posibilidade de facer un control económico dende a plataforma. Temos un dashboard que permite ver agregados os datos de consumo, perdón, de costes na parte superior e de ingresos na parte inferior. Non hai información, pero o que permite é ver a nivel mensual distintos tipos de costes e de ingresos categorizados en base ás categorías que vemos nesta ventana. Estas categorías o que facilitan pois é agregar os distintos tipos de costes e poder almacenar esta información de xeito centralizado, como comentábamos antes, a parte unha dos piares
desta plataforma é centralizar a información relativa ao ciclo de auga, entón esta sería unha funcionalidade engadida para, de xeito simple, poder ter acceso a esta información. Tamén poderíamos segregar a información por tipo de rede, por defecto estamos vendo tanto para para abastecemento como para saneamento, pero poderíamos seleccionar o tipo de rede para o cal queremos ver esta información. Esta información cargaríase dende o apartado de costes, que neste caso, pois, aquí veríamos a tabla, non temos os datos, pero, bueno, poderíamos engadir directamente de xeito sinxelo, pois, por exemplo, un novo coste para a rede de abastecemento, pois, para o mes de xuño, perdón, de maio, definir un importe dos 6.000 euros e o que nos pide a plataforma para a creación do coste pois sería categorizalo por tipo de grupo, pois, por exemplo, de explotación, de operación e pois de enerxía. Podería ser o custo mensual do suministro eléctrico. Daríamos ya a seguir. E os costes que temos asociados á nosa explotación tanto do sistema de abastecemento como de saneamento neste municipio pódense representar mediante un punto, pois neste caso si temos varios bombeos, por exemplo, o coste mensual da enerxía deses bombeos poderíase localizar mediante puntos. Estes puntos teñen un tamaño maior ou menor en función da súa relevancia, co cal podemos ter unha especie de mapa de calor no que vemos onde se concentran os principais custos do noso sistema. Isto sería útil, pois, por exemplo, no caso de reparacións frecuentes, se registramos estes custos, pois veríamos de xeito visual onde se están producindo os maiores desembolsos. Se recargamos a plataforma, agora veríamos o custo. Este custo tamén podémolo ver na táboa, podemos acceder á ficha de detalle ou ver o mapa de costes dende a parte superior dereita, no cal pois temos identificado o punto que puxemos indicando onde se produce este coste e temos clasificados os costes por inversións ou por explotación baixo estas categorías que vemos nestas camadas do xestor de capas. E por último, a última ferramenta que imos a ver, neste caso non a temos, non está configurada, creo que temos un problemiña, non está configurada, pero bueno, o que nos permitiría sería conectar as distintas fontes de información que temos para poder ter un balance de consumo da nosa rede. Podémolo ver, pois, por exemplo, no caso de Noia, que é outro dos pilotos do proxecto Aquamundan. Veríamos as distintas fontes que nutren o sistema, que poden ser pozos, embalses ou ríos, a ETAP, neste caso non está introducida a información da capacidade de tratamento do caudal medio tratado, pero poderíase ver dende esta pantalla. Poderíamos acceder ao detalle de como evolucionaron estes valores. E temos tamén pois a dispoñibilidade indicada de forma gráfica para cada unha das fontes que alimentan o sistema. Na parte inferior do balance de consumo represéntase os distintos tipos de consumo agregados nestas 4 categorías por facturado, medido e non medido e non facturado, medido e non medido, de acordo co esquema típico de balance de consumo da igua. E por último, unha estimación da disponibilidade das fontes e da auga tratada en base aos valores que temos. Poderíamos ver pois, unha estimación da disponibilidade
aproximada en base aos datos que temos introducidos para o balance de consumo.